Están con nós os alcaldes de distintos concellos desta comarca, patróns maiores desta comarca e de outros lugares de Galicia, grupos políticos, diputados autonómicos, están tamén representantes dos sindicatos, representantes da Xunta de Galicia, concretamente da Consellería do Mar, armadores, autoridades, institucións, todas que queren acompañarnos en esta concentración pacífica para reivindicar algo moi importante para Ribeira e para todo Galicia, que non é ni máis ni menos que queremos pescar e que nos deixen traballar. Eso que estamos pedindo aquí. Estamos concentrados cunha concentración xusta contra unhas medidas inxustas, unha concentración normal e lógica contra medidas desproporcionadas sin ningunha base e nin ningún fundamento. Non hai estudios socioeconómicos, non hai estudios científicos, non hai nada para tomar esas medidas con esas restriccións drásticas, non só do lirio bacaladilla, sino da pescada, da cabala e de outras especies. Queren acabar ca nosa flota, pero van a ter que primeiro acabar con nós e vamos a loitar para que Ribeira e Galicia siga pescando, que siga transformando o seu peixe, e iso que vamos a facer. Gracias, amigos, gracias a todos que nos acompañan. Eu, antes de pasar a palabra aos sectores respectivos, que conxuntamente que o Concello e outras asociacións foron os que convocamos esta concentración, eu quero vos ler un acordo institucional do Concello da Corporación que fixemos aos 5 días desa marginación á pesca da nosa bacaladilla. A Corporación Municipal de Ribeira desexa manifestar a súa fonda preocupación ante os resultados derivados do último Concello de Ministros de Pesca da Unión Europea, celebrado pasado día 15 de decembro, que pon en serio risco a supervivencia da gran flota de Ribeira. O descenso dun 93% do TAC sobre a bacaladilla para 2011 supón un golpe, pode que definitivo, para os nosos arrastreiros de litoral, xa que coa irrisoria cantidad, a cifra de 823 toneladas de lirio como tope de capturas, vanse ver abocados irremisiblemente ao amarre ou ao mesmo desguace, coa consiguiente pérdida de empresas, postos de traballos directos e indirectos e a pujanza económica no Concello e na Bisbarra. Ribeira, como primer porto de baixura de España en volumen de descargas e facturación, non pode permanecer calada ante unha decisión desproporcionada e claramente atentatoria para os seus intereses. Por iso, dende o Concello de Ribeira, queremos instar ao Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño, á Consellería do Mar e á Comisaría de Pesca da Unión Europea, dona María Damanaki, a que medien e busquen a solución oportuna para asegurar o futuro da flota dunha localidade que ten na pesca e os seus derivados a súa principal fonte de sustento. A Corporación Local de Ribeira quere expresar a sí mesmo o seu máis firme apoio e solidaridade cos armadores, mariñeiros e outros traballadores do mar, así como as súas familias e sectores afectados por unha decisión comunitaria insusta e desproporcionada, que só en Ribeira veríamos afectados 3.000 postos de traballo. Gracias, amigos. Moitas gracias. A continuación...